Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, eu o galego uso ata pra falar coa Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California ou abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Nin que con ela morrerei en Cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falar lo mellor que Feijóo. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjón. Que non veñan os de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que po churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras en Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras en Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a un novo programa desta muller que teño aquí ao lado, esta de aquí, a Patiño en Twitch. Benvido o noso convidado de hoxe, Manolo Maseda, que é o fillo da limpadora, o fillo do taxista, que é ex-diplomático ou diplomático pa sempre no corazón de Monte Alto, tamén é regueifeiro, tamén é, pódese dicir cantamañáns, cartatardes e cantanoites, porque vive da música, é un tipo que sabe moito de cultura, en xeral. Benvido, Manolo Maseda. Mima, menuda presentación, isto xa, con isto xa acabou xa o programa, marchamos, vamos embora. Non supero para nada as presentacións de Samuel París a Alberto no francamente cariño. Eso sí que é a tona da cultura musical. Bueno, fai unhas presentacións. Pero bueno, benvido a este programa que dicías, tesme que perdonar aí todo compunxido, dicindo, é que non vos vi ningún. Tranquilo, que a xente que non veu ningún ven a velo como hai que velo, de dentro para fora. Dentro da porta. Entón, benvida, Eva, que tal? Como estás, amiga? Moi ben, moi boa noite. Acabo de avisar a miña amiga Lupe Blanco que sepa aquí, que estaba disponible, témola por aí. E rejeifamos, Porque falábamos xusto antes de comezar o directo, que lles dicía eu, non gastedes os cartuchos, que isto é ouro en directo. Entón, dicíalles, estaban a falar de Lupe Blanco, ¿no? Que Lupe Blanco, pues, a regueifa é como a musa da regueifa, ¿no? Dicías ti, Manolo. Sí, quedome curto, é dicir, é unha musa enésima potencia. Lupe, eu creo que, eu sempre digo que Lupe vai ser a dignidade do autónomo e da autónoma, porque vai ser a primeira autónoma que vive da regueifa, acordádevos? Pues... Sí. En que epígrafe se teñen que dar? Isto é toureiros e bombeiros.
É regueifeira. É que boísimo. Eso xa o dixo aí o Kiko da Silva, que foi super É verdade, reivindicativo aí as palestras esas do... Por certo, palestras, falando de palestras, que temos que dispensar a nosa filóloga de cabeceira, a nosa filóloga en hispánicas na Universidade Española de Salamanca, en portuguesa en Coimbra e en galega na USC, que é unha super experta en lingua que traemos por aquí, se chama Saínza Olaya, teño que mirar o nome porque nunca me acordo de todo o nome. Saínza Olaya de Ulloa Andrade. De Ulloa e Andrade, sí, que podo poñer logo unha foto por aquí, pero dase un aire coa Eva, pero elas din que non teñen parentesco ningún. Entón, de feito, hai un pouco de, sabes? Para min que é Eva cunha doble personaxe. Tuveron xuntas unha vez aquí en directo? Poden estar, poderían estar perfectamente. Igual unha montaxe e é Eva, date conta, penso aí. A min Eva dime que non, A min Eva dime que non. E eu fío en Eva o que me diga Eva, A min teme cara de filóloga. Eu son ainda me chamei hoxe mesmo, dixen, filóloga de entre as silveiras. Sí, filóloga paxareira tamén. Tamén. Fago estas cousas sempre tenda, porque ningún filólogo saiu ofendido de nada do que eu dixen nin fixen. No, eso é verdade. Eso é verdade. Que se saiba, que nos chegara a nós, sabes, que nos chegara a nós algún ofendido dicindo, ou algunha ofendida dicindo, é que vos pasastes aí, non nos chegou nada. Tamén pode ser o mellor que non o viran aínda, oye, cuidado, cuidado. Non actuou por aquí a policía filolóxica aínda. Ui, que pasou? Teño amigos? Fran, no, teño amigos filólogos. De feito, eu levome moi ben, xa o considero un amigo, o Paulo, desbardallando, no moito, tamén lle conto as miñas filologadas estas de que traio, é sempre. É que penso que estamos tendo problemas por un tema que Mira, activei. do Lupe. Estamos tendo problemas. Vou explicar unha cousa primeiro. Estamos tendo problemas coa transmisión porque activei unha cousa para gravar o directo, unha cousa que ides ver despois, vale? Activei un rollo para gravar iso e non desactivei. Entón, ao non desactivalo, agora está facendo o mesmo que antes, pero cos 3. Entón, son 3 a gravar, non un, nin 2, son 3. Entón, por iso vai como a trompicós, me perdedes, pérdovos. Entón, non sei como vai ir de fluida a conversa hoxe, pero vamos a intentar. Vamos seguir para diante, vamos a intentar e a ver que pasa. Entón, veña, dádelle. Dille, Eva. En Twitch. Temos ela máis eu, temos por aí. De feito, temos un vídeo como de 45 minutos, pero temos moitas horas de conversa gravadas que eu nunca preparei. Eu son amiga de Lupe, admiradora de Lupe, como regueifeira, como persoa. É unha persoa increíble. Sí, é musa e é mestra regueifeira, como foi o seu bisavó. E eu, cando comezou con isto, eu sempre tiña moita fachenda. Outro día aí a rúa, que son estas cousas de veciñanza, hai que colaborar. Eu teño moita fachenda de Lupe Blanco ao lado, sabes? Digo, esta é a miña amiga, pasa frío aquí comigo por botar un conto. É maravillosa, maravillosa. Incrível. Sí que perdemos a Eva. Me cago no demo, me cago na idea que tiven de facer iso. Imos ver unha cousa. Íamos dicir, sí, pero é que agora xa non podo parar. Agora xa está o coche andando costa abaixo. É imposible frenalo. O tema é que íbamos dicir eu, estaba se me ocurrindo a min que hai pouco ainda falei co Pablo Meixe, non sei se sabedes quen é Pablo Meixe, pero Pablo Meixe era un tipo que estaba facendo humor en galego e como non vía ninguén e el tiña claro que quería vivir do humor en galego, cousa que me parece moi lexítima, querer vivir de algo que che gusta facer,
E el non chegaba a xente en galego, pois pasouse o castelán. Abriu un TikTok, empezou a facer TikToks, e hai nada vende contratalo TikTok España para entrevistar a Chris Rock, a Dwayne The Rock Johnson, non a Chris Rock, a Dwayne The Rock Johnson, na peli esta Black Adam que se estreou aquí en Madrid, pois contrataron a Elma, esa outra tipa, para outra tipa que a coñezo, pero non me sabe agora o nome, para entrevistar a todo o plantel da película que viña aquí a estrea, a España. E ali estaba o tipo dándolle un abrazo a Dwayne The Rock Johnson, no? E eu puxenlle polo privado, que falamos moito polo Instagram, bueno, moito, tampouco unha barbaridade, pero falamos, e puxenlle, non sabes a fachenda que teño agora mesmo, dixenlle, Pabliño, non sabes a fachenda que teño agora mesmo de decir, ese tipo que está abrazando aí a Dwayne The Rock, estiven eu tomando un café en Ordes con el nunha cafetería. Escarallábase. Entón, é o que hai, ao final si que sentes fachenda por xente que lle vai ben e que mellor lle vaia, no? Que o que di Manolo seña verdade, que poida chegar a vivir nese epígrafe tan curioso de toureiros e payasos da regueifa. No, máis xente poidera vivir diso, no, Manolo? Sí, é que eu creo aquí o que comeza a ser un soño, que eu creo que Lupe é a muller que ten que levarnos a todos polo rego, porque é a nosa referente. Eu creo que aquí hai dous camiños moi claros. Un, o da dignidade laboral, que iso é pois, o máis lógico do mundo. Tú vas a traballar, terás que cobrar polo que faz, non? Entón, pois, tamén é normal que pagues impostos. Neste caso, sendo autónoma, evidentemente non pagas tanto como a Jesulín Dubrique e todo isto, pero estás no mesmo epígrafe. Brincadeiras fora, o que sí que está claro é que a regueifa do século XXI vai por un camiño de progresión alucinante, é dicir, nas escolas, nos centros sociais, nos eventos, como por exemplo, mañá Lupi e eu temos un evento na Universidade de Compostela para falar da didáctica da regueifa, non? Entón, claro, de repente, o que eu considero unha evolución moi positiva é que se poida partillar a orixe, que é, como ben digo, como eu asinto, da taberna, non? Tabernícola, e que ese espectro non se perda nunca, porque eu creo que é a semente de toda a sorna galega, mas eu creo que estamos no momento de ir máis alá e dar un salto poético de calidade e de cantidade, non? Eu creo que hai unha canteira brutal. Isto, o gallá dentro de 10 anos teñamos outra mesma conversa as tres, e vexamos que Lupe segue estando no cumio, pero que ao carón de Lupe hai moitas alumnas nosas que podan facer o mesmo, non? É unha profesión... E que mesmo poidamos estar nós vivindo disto, tamén. Dentro de 20 anos, se estamos dentro de 20 anos aquí, que poidamos estar nós tamén cobrando ben por facer o que facemos, sabes? Que poidamos dicir, Manolo, vente que che pagamos o que pidas aquí. pero como non pagades, venga, chao, venga. Que non xa falamos que o que iba a cobrar Saínza hoxe, xa no, todo tema royalties, todo iso. Mira, hoxe dicíame... aquí pagamos moito kilometraje, en kilometraje pagamos moito, Si, non. E autoestradas xa nin vos conto. Pero, bueno, se eres xerente de Audasa, como a que sale hoxe na prensa, non? Que cobraba 1.200 euros por ser contable, non? E chuleoulles 1,5 millón de euros, pois, eso creo que xa é... Esa sí que era regueifeira, veches? Esa sí que... Esa tipa vai a algunha manifestación e aplaudenlle. Home, claro. Eu o primeiro. O que pasa que, claro, despois xa lle darían a volta a todos, non? Esos dados para dicir, ves como vos cobramos máis porque nos fan estas cousas. Pobriños, que pena. Xa lle darían a volta para jorobalos. Pero bueno, en fin. Oe, eu coñecinte a ti, dicíache antes tamén que preguntábache se estiveras cos Tres Trebóns en Guitiriz, non? Porque eu tiven a mala sorte de coller tarde aos diplomáticos, eu persoalmente. Coñecímos tarde. Entón, claro, nunca cheguei a poder ver os diplomáticos de Monte Alto en directo porque por H ou por B non me cadraba estar no mesmo sitio á mesma hora. Pero si vin a Xuxo Souto en Guitiriz, cos Tres Trebóns, que cantaron a fabulosa copla que está baseada nun tipo de alí, que dicía, hoxe fun a Guitiriz... Unha parga Guitiriz, Guitiriz de Masteixeiro. Eso, a parga Guitiriz de Masteixeiro, hoxe fun a
fun a Parga Guitiriz, hoxe vin o mundo inteiro, non? Era unha Correcto. cousa así. E primeiro cantaba así, cantaba a tonada como a cantar ao vello na taberna, e despois comezou a debacle xa, ese foi final de fiesta, brutal. Pero a Manolo sí que o coñecín en aulas galegas, no tema de aulas galegas, e ali aparece un tipo, ali, co seu acordeón, e empézanos a regueifar co acordeón, que pasa? É dicir, os regueifeiros antigos tamén levaban acordeón? No, Ou a regueifa é puramente oral? a regueifa originalmente é a capela. Supostamente, pois, son para animar espazos incluso nos que separaba o baile, non? E había momentos nos que a xente, pois, botaba coplas. E tamén se regueifaba traballando. É dicir, vos, ahora estamos traballando, podemos regueifar, pero cando ibas á sega ou cando ibas a facer, pois eso, fariña ou que fora, ao pasar o tempo, pois metíaste dunha maneira con outro e con outra, e tamén ibas pasando o tempo, non? É dicir, tamén se trababan encholladas, noutros lugares tamén se facían regueifas máis espesos para as bodas, e bon, como ben sabedes, pois dependendo da zona, podían ser máis bravas ou menos bravas, non? No Courel e nos Ancares, pois é máis loiar, non? Os noivos, e na Costa da Morte, pois era un poquinho máis con chile, non? Picantona, non? Máis de chinche, non? Sí, pero bon, é dicir, eu creo que tamén é parte da idiosincrasia da zona pesqueira, non? É dicir, somos xente brava, eu incluíme tamén porque son do norte, son de Burela. Pero a música incorporase quizáis neste mundo século XXI, non? No que xente nova así, por dicir algo, non? Novos non somos, estamos gastados, pero... Nova como nós. Chavalada, así como chavalada, pois como pode ter o Caruncho. Eu cito sempre o Caruncho porque Luís é unha orquestra, non? É dicir, aparte de ser unha das referencias a nivel culturais da música popular, pois Luís foi quen de xunto con Pinto, comezar a mesturar os cantares de cego coa regueifa e un instrumento máxico como é a zanfona, non? De repente, ves unha persona tocando a zanfona e regueifándoche con unha camisa como a que tes tú agora, Fran, pois entón xa dis, veña, pois xa está, estamos no cero, non? Viva Foz, por aí Pablo Rodríguez. Sí, porque tocache aí o tema de Burela, dixo Burela. Já estamos aí. O mellor de Burela é Foz, non? Desde ali. Moi ben, Pablo. Aquí o Pablo que fai un grandísimo traballo polo profesorado galego que está aí. De feito, se non me equivoco, o seu pai deu-me clase a min. Se non me equivoco, é que me corrixa aí Pablo, o teu pai era mestre. Xa está toda a mariña aquí, entendes? Toda a mariña aquí reclamando, reivindicando, viva os barreiros. Home, a mariña é o que temos, aí ven Lupe. E temos aquí a Lupe que nos di vai a 3. Lupe, tes que volver ao Patiño en Twitch. Este é moi chulo, tío, ese que tienes aquí, que a xente escribe aí, que ben. Claro. La hostia, José Antonio de Matos, señor, José Antonio de Matos, que era futbolista tamén. É posible, Pablo? Joder, macho. Isto, non ves, é un mundo aberto. Isto é un mundo aberto. Ten que ter a Pablo un día a regueifar, home. Teño macedas na familia, ademais. Home, todo o norte somos macedas. Sí, porque Luz de Tea é Melody, a rapaza que fai con nós o luns de Tea, o último luns de cada mes, falamos de esoterismo, de ocultismo, de ánimas, de cemiterios, de morte, falamos aquí na Lobeira. Sí, temos moitos programas, Manolo. Isto non parar. É unha fenómena. É posible, dinos aquí o Pablo. Sí, que é, Pablo, que é? A ti non te coñezo personalmente, sí que sei que eres o gurú do sindicato aí, sobre todo informas a xente nova, e iso é unha tarefa brutal, parabéns inmensos, e sobre todo por ser tan fiel aos ideais. Gústame moito estas camisetas. As camisolas tamén. Mirad unha cousa, ímoslle dar unhas grazas enormes ao de Teis, porque véndese suscribir a Canle por terceiro mes consecutivo, vende darnos a suscripción de... Bueno, vende darnos a suscripción... Aquí non me pon se é de Prime ou non, pero supoño que será de Prime. Vende suscribir a Canle, que é o carallo. Está pajando por vernos. Ole. Algo estaremos a facer ben. Eva, estamos a piques de empezar a cobrar xa. Alegría.
A nada. Calquera A día nada. sacámoslle 3 euros. Sabes? Calquera día tomamos uns cafés á conta desta xente, que non é tontería, Aí nese de Carballo, que están a 1 euro. Vimos aquí, o de aquí. O Que veña a Moxilón. TVG outra vez. Sí. Algo faréis, dice. Algo faréis. Pois algo faremos. Aquí o caso é, ali te vin eu nese rollo de aulas galegas, pero ti, aparte de estar ali falando en aulas galegas, dando unha charla como fora eu falar das orixes de Twitch e toda esta historia, non? Ti tamén pertences a aulas galegas, non? Sí. Sí, menos do que quixera aportar, pero sí, eu creo que hai que estar nos movimentos asociativos, sobre todo en doido da educación e do compromiso, chámalle activismo si que es, pero que sí, que penso que son accións imprescindibles. De feito, hai un cantonte, mandeille a nosa profa, a Pilar, non? Porque é como a Lupe, Pilar é como a Lupe, pero no ensino, non sabes? Unha cousa así. Entón, mandeille, oye, Pilar, teño aquí este material, se o subes, que era... Además, era un material sobre o... Non sei se viste desa de Nevermore, de Chévere, a obra esta do Prestismo. Entón... Eu vina aquí en Madrid. Ah, que bon. Pois, cando dis que habites aí en Madrid, estás en Madrid ahora mesmo? Sí, eu estou en Madrid agora mesmo. Pensei que estabas en San Sadurniño. Xa quixera. Ojo, oxalá poidera transmitir con esta calidade dende San Sadurniño, que non salía da lixa. Mi madriña, claro. E había directos todos os días, pero así non. Ahora entendo da camisa, Bueno, teño calefacción na habitación tamén. Aquí apreta xa. Hoxe tuve que poñer a de manga longa no choio. Que guai. Pois iso, que aulas galegas eu creo que é dos espazos xunto con Nova Escola, e, bueno, como con toda... Eu agora cheguei á conclusión, son mestre, eu empecé a dar aulas con 23 anos, non? Agora teño 47. O sea, aprobei as oposicións con 23 anos. E fun pa Fisterra, Eva. O meu destino primeiro foi arrancar pa Fisterra. Non sei, tiña unha teima con iso. E se canto antes vai a pali, mellor. Pasino genial. Entón, o conto do ensino é sempre contas a mesma historia, en plan, que ben vivides os mestres, as mestras, que ben vivides, tal. Eu cheguei a unha conclusión. Eu sempre vou contestar o mesmo. Dende esta semana pasada para diante, vou contestar sempre o mesmo. E mira, eu non sei o que traballas ti, nin tampouco me interesa moito, pero a mí o meu chéjame, porque lle dedico un montón de horas, tío. Entón non vou a pasar polo rollo de... Sabes? É que o que non ve ninguén a hora de ensinar algo é as horas que tes que preparar para dar unha hora de ensino. É dicir, as horas que ti tes que emplear en preparar materiais, en facer un mini guión, unha escaleta ou algo de como vas levar a clase, do que vas mencionar, do que vas sacar, do que vas poñer, do que vas quitar, o tempo que adicas a iso, que normalmente o adicas no teu tempo libre, porque non é tempo que estás na aula, non estás na aula facendo a seguinte clase, sino que a estás dando. Entón, ese tempo non o conta ninguén. Ninguén o conta. Sabes? Eles ven que ti entras a tal hora, sales a tal hora e tes vacacións de este mes a este mes e carretera. Non ven que despois tes outro mes que tes que estar de guardia no colexio, ou mellor facendo papeleo que non sabes a mitad das veces nin como ben se fai, pero telo que estás recollendo e registrando, etcétera, non? Nin as horas de recreo que tes que estar mirando pos cativos e toda a pesca. Entón, eso non o ve ninguén. Manolo, porque Manolo é un mestre de música músico, que non son todos. Porque eu tivemos, xa vou dar como a miña, tivemos unha mestra de músicos, mestres de música moi guais no cole, incluso uns meses estivo tendo o de Medo me dá. Leo. Arturo se chama. Baixista. No, Arremegájona será, no. Arturo Pais. E os nenos pasábano moi ben e logo tiveron outra proeta, pero tiveron unha mestra e eu moitos violíns coloreei, violíns e pianos. Os coloreaba eu, moitos. Recortar.
Co punzón, co Sí. punzón. Que xa os coloreaba eu porque aquilo era moi aburrido, Manolo, era moi aburrido. E había que colorealos e cortalos e pegalos. E a min Mira parecíame o que que non nos di. aprendían moita música. Mira o que nos dixu, que di que fagan as oposicións eles. Eu digo moito iso, Manolo, deixo che usar tamén. A min cando me din, joe, como vivides os da Marina e tal, e digo eu, oiche, pero cando entrei eu había máis plazas para máis xente. Non Ainda entrei queda, eu na... non? Claro, non Ainda entrei queda. eu na única que había, quedaban máis plazas detrás da miña, sabes? Podías entrar nela tamén e ir para ali, e ir partir mar tamén e pasar a Marola, sabes? Que a Marola pasei unhas cantas veces. Carai. Pero pa iso no, sabes? Para vivir ben, como din eles, sabes? O que eles ven de vivir ben, ben. O que eles ven de vivir mal non ven, porque non llo contas tampouco. A ver, eu entendo o que di Eva, entendo, é dicir, hai profesionais bons e malos en todas as profesións. Eso é así, eu non, nese aspecto non me vou a meter co corporativismo porque tampouco o acredito, pero o que sí que creo é que na Galiza hai o sea, vai a colación do tema de aulas galegas, non? É dicir, eu creo que hai un montón de profesorado, como di Carlos Blanco e Touriñán, criminal. O sea, somos criminais, é dicir, somos unha potencia en creatividade, sobre todo en xenerosidade, non? Mesmo, eso, falábamos antes do Pablo, o pai de Pablo era unha desas persoas, sabes? Entonces, eu o que vexo é que é unha profesión denostada e que, sobre todo, moi na crítica doada, que, a ver, aí estades pasando o tempo, aguantando os rapaces e tal. O que temos ahora mesmo por riba é unha situación super complexa dunha pospandemia que os políticos non están a traballar. Quero dicir, estamos nunha situación educativa en 30 alumnos por aula e unhas tendencias do alumnado a ter problemas de índole psicolóxico e máis alá incluso, non? Entón, bueno, é dicir, eu creo que aquí ou que piden reforzos ou nos seguintes anos vamos ter xeracións perdidas, Sí, porque aparte hai outra cousa que... No, está ben, porque aparte falamos algunha vez, a Eva Maseu tamén, que hai outra cousa máis, que é dicir que tal como se está poñendo a economía, cada vez máis os pais teñen que traballar máis horas. Sí. As dúas partes. Xa non é o tema, por exemplo, como vivín eu cando era neno, que miña nai traballaba na casa, entón eu sempre estaba coa miña nai, sempre tiña a miña nai ali, sabes? E meu pai era o que traballaba fora. Agora non, agora as familias xa traballan, as monoparentais, e o caso de Eva, por exemplo, xa non, porque xa é monoparental, ela ten que traballar, pero as familias convencionais, non? De 2 membros, pois teñen que traballar os dous e cada vez máis horas. Entón, claro, dáse moitos casos de ou nenos sós na casa a metade do día, ou mesmo criados polos avós, ou polos tíos, ou non criados, é dicir. Sós, sí. E todo iso, para moita xente, recae sobre o profesorado, é dicir, a ver, un pouquiño, por favor, cada vez máis nenos nas aulas, cada vez menos atención pola parte dos pais, eu vexo que é complicada a situación. Sí, insisto, vimos de pasar unha situación a nivel mundial brutal. E isto ten unha factura emocional que non estamos sabendo levalas, insisto, decir, nas que me incluyo. Eu creo que a música é un dos elementos quizás que máis podía axudar neste tránsito, non? Fai o que se pode, pero eu creo que é un tratamento máis integral, máis holístico. Aquí non é cuestión de, venga, estamos outra vez en números anteriores, a pandemia pasou, abrímolo cortello e todo Dios para dentro. E vamos a pagar, a factura vai ser moi cara, é unha factura social, Sí, porque hai nenos, eu lembro que a miña sobriña, unha das miñas sobriñas que veñen de bautizar agora hai nada, ten 2 anos e algo, e tiña meses cando empezou a pandemia. Esa nena ata hai nada non socializou. Coñeceu a súa irmá e a seus pais. Entón, claro, agora ten eses atranques de non acaba de entrar, esa xeración non acaba de entrar ben. Son as primeiras faixas, non? Esa franxa de idade digamos, de inicio, non? Que é importantísima. Evidentemente é importantísima, non? Pero para mí o máis preocupante é a adolescencia.
É dicir, unha rapaza ou un rapaz que están en segundo da ESO, que son todo hormonas, e que de repente o propio sistema educativo lle está dicindo que, bueno, se suspenden 5 non pasa nada, e ao mesmo tempo non hai unha atención para poder encamiñar esta rapazada de cara a unha motivación, a unha aprendizaxe, digamos, significativa de verdade, non? Na que te emociones e na que intentes achegarte ao aprendizaxe porque realmente queres aprender, non? Sí, ou mesmo toda esta presión que houbo sobre eles ao principio da pandemia, sobre de todo, que querían como facer culpables aos novos de que os vellos estaban morrendo. Esta presión que houbo de, é que son os novos os que traen todo, que diste, como non lles afecta, e dicías ti, jo, que injusto, non? Basicamente, imagínate... Perdón, Eva. Mira, as miñas fillas, a maior adolescencia, confinada, ou con todos eses límites, con só podedes sair, pero xuntarvos 5, este tipo de cousas. A min pareceme terrible, porque ela comezaba a facer cousas como a ir ao cine, cos amigos, xa un puntiño de autonomía, e iso cortouse. Iso é unha pasada. Iso está sendo unha pasada, porque agora van de 0 a 100, pero non saben socializar, faltalles todo iso. Daquela, os centros educativos non estaban preparados para o que pasou e siguen sin estar preparados, que eu creo que en 2 anos era previsible, non? Eses 2 cursos que había que baixarlle unha marcha aos currículos, que o máis das cousas, sabes, vale, matemáticas tes que ir ao día, e nas linguas tes que ir ao día, pero a célula xa levan estudiando desde Coas mitocondrias non van... O aparato de Golgi... Sí. E ademais sabemos que cada ano teñen que volver a estudiar todo, porque a realidade é que se memoriza, que non se este atallando máis a maneira de socializar. A min dame moito que pensar xa de quen dé esas ordes, ao fin e ao cabo, porque logo cada mestre ou cada profesor pecha a porta da súa aula e pode facer o que quere, pero non debería de ser un traballo tan individual ou digo, Mirade o que estaba lendo aí un cachiño, mirade, non sei se ves. A ver, aí. Protocolo de prevención e actuación nos ámbitos sanitario e educativo ante o risco suicida infanto-xuvenil. Vese, non? Sí. É un tochazo, A isto me refiro, é dicir, a que hai unha situación moi seria. E crear un protocolo, está ben, a xente que o fixo, entendo que o fixo coa mellor intención do mundo e demais, pero un protocolo non chega. Con colgar un protocolo nunha página web e responsabilizarte a ti do que pode pasar, porque ti tens que ter lido o protocolo, non? Porque hai unha cousa tamén, é dicir, ese protocolo ten que contemplar seguramente unhas medidas de precaución, non? Unhas actuacións previas a. Non só o protocolo de cando pasa, sino antes de que pase, non? E esas non as contemplan nunca, porque eso supón gasto, seguramente. Básicamente, eu tal como vexo, é dicir, e se queredes cambiamos de tema porque me estou poñendo moi mala hostia, eu vim aquí para pasalo ben. Pero, básicamente, creo que son poñer nun papel, non? É dicir, ou poñer en moitos papéis unha serie de pautas que poden estar mellor ou peor, ou son discutibles, pero coa intención de que a administración se lave as mans. Refírme, eu xa vos digo un protocolo, eu agora aviseivos de que hai que ir co rapazo ou coa rapaza ao baño porque tal, non? E con eso non estamos facendo máis que poñer unha tirita a un prestixe, non? Claro, non, estánse cubrindo as espaldas, estánse cubrindo as costas eles. Para dicir, que o protocolo que era o que tiñamos que facer nós está feito. Eu o que vou dicir, simplemente é unha reflexión moi persoal e claro, pode caer ben ou pode caer mal, pero o que creo é que
é que a educación é un traballo de todos e todas. Se non o vemos así, vemos solamente como, vale, a garda e custodia desde que entra o rapaz ou a rapaza ata que sai do centro é do profesorado. Xa, claro, pero se o rapaz trae unha navalla no peto, de que non é a culpa de que trae unha navalla no peto? Non, a supoñer, refírome. É un traballo de todos e todas. E eu creo que aquí a mellor maneira de educar é co sentido común. Ti falabas antes, Fran, de tua nai e de teu pai e dos traballos. Estamos no neoliberalismo clarísimamente, dicir, isto é así, dicir, e camiñamos cara a ter 2 e 3 traballos como en Estados Unidos, non? Claro, pero os rapaces que consumen é, claro, quero ter 3 traballos porque vou ter un Ferrari despois, ou un Lamborghini, ou o que sexa. Miña mãe tiña 3 curros cando eu era pequeno, tiña un vespino, iba a limpar a casa non sei quen, depois iba ao colegio non sei onde, depois volvía, e nós non morrimos nin de fame, nin ao revés. É dicir, dignificámonos a través de ver o esforzo, bueno, non sei, a forma de traballar que tiña esta xente, non? E era sempre pensando en darnos unha vida un pouco mellor a nós, non? Ahora mesmo, esas 3 persoas ou estes traballos que faço ao día son para chegar a fin de mes, joder. Sí, non te dignifican. Non te dignifican. Entón, automáticamente, esa intención de medrar, daste conta que pasan os anos e sigues no mesmo punto, joder. Por qué? Porque o café a €1 está en Carballo e vai a Galega velo ali, pero eu non vexo outro café a €1, non? É un guiño ao sarcasmo, pero é así. É unha situación jodida. Jodida. Sí, como di Alberto Piñeiro Cayetano, a cousa está dura, é máis dura que sa de por. Hostia, que fenómeno, non? Sí, dixo, a cousa está dura, é máis dura que sa de por. Mira unha cousa, dicíasme antes que tocache, porque vai ser esta semana que entra, bueno, esta semana na que estamos, penso, é o aniversario do Prestige, é o aniversario daquela catástrofe que encheu de pichi a toda a costa galega, parte da francesa e parte da portuguesa. Entón, dicíasme que vos tocarades naquela praza chea de paraugas de cando fora a protesta do Nunca Máis, non? Cos diplomáticos ou que? Sí, a verdade, mira, facendo así memoria o outro día así falando de como, claro, son 20 anos e é moitas historias que compartimos, os 10 anos tamén se celebraron na escola, fixemos aí unha actividade con xente de Chévere, con artistas de Mareas Vivas ali en Laxe, este ano dicimos, ostras, con todo isto, hai 20 anos e non vamos facer nada nas escolas. Hai que facer algo nas escolas, non? Hai que levar outra vez ás aulas o discurso medioambiental. É dicir, eu creo que é necesario. Senón esta rapazada non sabe o que é o Prestige, non sabe que se pasa outra vez un barco dese tipo non, evidentemente monocasco non, pero pode pasar outra situación e vamos estar na mesma merda. Sí. A xente, os cativos agora, se non se lles fala, acabarán poñendo a cara que poñía eu cando miña mãe non me falaba do Urquiola, que me dicía do Urquiola, ou o Mander, claro. O Urquiola, que é iso do Urquiola? Eu recordo, o primeiro que eu recordo, penso que é o Casón en Fisterra. E despois do Casón xa foi, penso que o Prestige Marejeo. O Marejeo, que ardera en Coruña, non? E despois o Prestige, sí. Pois Marejeo estaba eu no instituto, tío. Mima. Pois, botando dicir, somos os animais que tropezamos sempre na mesma pedra, non? Pois aquí os barcos deben pensar o mesmo. Pasan por Fisterra, tropezan e algo vai, non? Pois, sí, cando fora do principio, acordades dun programa que se chamaba, que tiña Wyoming, que se chamaba Caiga quen caiga? Sí, o CQC, sí. Bueno, pois, justamente, naquel convulso goberno de Aznar, da noite para mañán, pecharanlles o programa. Non sei se fora así moi drástico o peche de Caiga quen caiga. E cadrou justamente co Prestige. Foi antes da Mani, cando se pechou de Caiga quen caiga. Entón, chamaron-nos para ir tocar ao último programa. Non sei se recordas que había unha banda en directo, que era o Reverendo, que o pobre home morreu e tal. Que era o Hammond, non era? O Reverendo non era o que tocaba o Hammond. Sí. Entón, chámanos para ir ali a tocar e
a idea era levar as primeiras camisolas de Nunca Máis, postas na televisión, non? Dinos aquí o deis coruñeses, non se preocupar que vai lumo para Ferrol. Tal cual. O Paco, tío, que crack. Bueno, pues hai moitos Pacos, seguirá habendo, por desgracia, en fin. Bueno, temos aí a reencarnación de Paco. Está nas luces. Chamas a Abel en vivo. Nas luces, Está sí. tras las luces, como dicía Sandra Rodríguez. Sí, hai que darlle un dimmer para que lle dé máis ou menos potencia. Bom, pois chámanos para ir a tocar ao Caiga quen caiga se non lembro mal fóramos Susana Seivane, Julián Hernández, eu e viñera tamén Xan o carteiro de Papaqueixos. Lembras saber quen é Xan? Non, Xan o seguro que carteiro se o vexo de... sí, pero non me acordo. Pois, algo fóramos 4 e chegábamos co rollo de sacar as bandeiras pensando, estes de Madrid, se nos dan un huequiño na televisión para facer ruido, pois genial, non? Cando chegamos, as bandeiras todas postas por ali, camisetas, tal, era para tocar unha versión de Siniestro de Miña Terra Galega. O público era todo, pois todo a cúpula da esquerda madrileña, non? Pois desde directores de cine, bueno, estaba o Cigala, tamén non sei que facía ali o Cigala, pero bueno, estaba por ali o Cigala. Igual era de esquerdas. Sí, bueno, o rollo era que pues, fomos a unha festa, bueno, unha historia aí despois, pero conto. Guayo a min di, joder, pois había que falar cos de producción, sin problema, poñemos o que son as bandeiras, poñemos as camisetas, claro, xeral, facemos promo de todo o que está pasando en Galiza, promo entre comillas, non? É dicir, dar visibilidade do que está a acontecer, pero vamos joder as pantallas de plasma a cadena, non? Eu nunca tal cousa vi, claro, un programa con moitos medios, nós acostumbrados ao lugar, que tamén estaba ben para aquela, pero chegas ali, máis medios e que tal, e joderon literalmente todas as pantallas de plasma con chapapote. Fixeron en, como se chama, non sei se fixeron con maicena, pintaron de negro, bueno, fixeron ali unha pasta que parecía chapapote, joderonlle todos os plasmas á cadena, tío. Aquilo podía ser unha salsa, unha pasta. E, bueno, pois así foi. E ao día seguinte era o concerto o sea, fixemos esa historia en Madrid e ao día seguinte era o concerto grande en Compostela, pero non era o do día 1, era un que se fixera no multiusos do SAR. Vale. Para o tema de Nunca Máis. E creo que foi antes da Mami. De noite, pois salimos, pois eso, tomarlle ali unhas mirindas e algúns perderon os billetes. E houve que vir ao día seguinte bueno, como se puido. En fin, historias que Nunca Máis e a Burla Negra e todo, e Area Negra e todos os colectivos foron saindo alrededor diso, fixeron algo que a min me parece brillante, que é atacar o poder con humor, non? É como se fóramos un zorca das cociñas para limpar as cociñas, pero con moito humor. De feito, unha gran Burla Negra ten agora mesmo ata o ano que ven, ata febreiro, coido que é, ten unha exposición sobre barallas que xurdiron a raíz do Prestige. As barallas todas que xurdiron a raíz do Prestige e tal, e fixeron unha conmemorativa con máis de 100 ilustradores galegos, unha baralla para xogar o gaiteiro petroleiro, que eu estive na presentación outro día da historia, Miradia, está na biblioteca do Museo Reina Sofía, pero está na páxina do Reina Sofía, podes pasar e ver cando está, e se vos cadra por Madrid nalgún momento de aquí a febreiro, pois podes pasar polo Museo Reina Sofía, pola biblioteca, e ir ver esa exposición que está ben xeitosa. Que bon. Están ali mesmo algunha baralla de xente que pasou por aquí, porque por aquí tivemos a Kiko da Silva e ten cartas nesa baralla, e estivo Iria Ribadomar e ten cartas nesa baralla, estivemos con Laura Romero e ten cartas nesa baralla, entón hai varias coñecidas xa da casa. Que bon. Pero está moi guai, está moi guai. E outra cousa curiosa que me pasou a min co Prestige foi que este verán, voltando de Madrid coa moto, decidín rematar unha cousa que comezara hai tempo, que era a Ruta da Plata, que só chegara ata Benavente. Entón, decidín facer a parte que me quedaba de Benavente a Xixón, cruzando o Pallares.
E no alto do Pallares hai como unha taberna antiga, no? Antes de chegar ao alto de todo, hai unha taberna antiga que lle chaman El Maragato. Que resulta que o tipo ten unha colección de botes con area, vale? E entre outras ten area da Praia dos Cristais, ten area de Pantín, que é a miña muller dali, ten area da Frouxeira, ten area de Vilarrube, perdón, que me matan, de Vilarrube, que é a que me mola a min e tal, e de repente ves unha botelliña así deste tamaño, negra, vale? Con algo negro dentro, e pon chapapote do Prestige. E ali está, no comedor do garito, podedes parar ali, cando pasedes polo Pallares, parades no Maragato, pedides unha tabla de embutidos, sentades vos ali e empezades a buscar as praias que vos presten. Pero hai praias de todos lados. Sí, sí. E tiñan un pichi do chapapote do Prestige. A verdad que foi unha debacle iso, Foi unha debacle. Pero bueno... Chapapote houve sempre. É que agora o chapapote ten aspas e está no monte. É dicir... Todo vai mudando, no? Pero a política que está detrás segue sendo a mesma. É dicir, agora non se afunden barcos, pero... Cando eu era pequena na praia, era moi habitual que un día foses a volveres cos pés negros cheos de chapapote. Sí. Así como... Cantas que veces. era algo que viña pasando menos porque se supón que non se permitían... Bueno, hai que chamarlle polo nome, os sentinazos. Sentinazos, sí. Sentinazos, sí. Nos en Burela chamámoslle Pichi tamén. Vos, Eva, tamén lle chamades Pichi por aí por Carballo? Eu de pequena sempre foi chapapote. Sempre lle chamamos chapapote. Os barcos abaixo de todo, Eva. Sí. Desto tiño o da praia chamaslle Pichi ou chapapote? Chapapote. Claro, e ti, Fran... Pichi é para pintar. Eu depende como lle vaya, porque eu teño compañeiros que eran da zona das Rías Baixas e chamábanlle Pichi. Eu, por lo menos, chamámoslle Pichi ou Piche. E o que di é verdade, nos íamos á Areoura, á praia, viña sempre, a tua mãe antes de tal, oye, sacad os pés fora con aceite de oliva, limpabas o Pichi con cotón ou o que pillaras por ali. Porque además enterraba, se quedaba como entre a area, non quedaba por riba da area. En portugués, Piche, a palabra Piche en portugués é chapapote. Que eu sospeito que igual é anglófona, é dicir, de vir de to pitch ou algo así, en inglés, pero non o sei, Pero chamaba a atención, porque... Decías ti do sentinazo, Eva. O sentinazo é porque a parte baixa dos barcos é un recolle todo, onde se recolle todo o que baba dos motores, todo o que baba das máquinas, etcétera, todo iso vai a algún lado, non vai ao mar, normalmente. Vai a unha zona do buque que está... Claro, pois vai a unha zona do barco que está na zona baixa de todo, xusto por riba da quilla, que a quilla é a punta máis baixa do barco, pois xusto por riba está a sentina, que é onde se recolle todo iso e o que os buques de ben, como no que iba eu, ao chegar a Porto, enchufaba unha mangueira, viña un camión e baleiraba esa sentina. Chupaba todo cunha bomba, achicaba e quedaba esa sentina limpa. Mesmo se axudaba con axentes deterxentes e toda a pesca e algo de auga para que levara o máis posible e quedara iso o máis limpo posible, porque senón hai riscos de vapores e de historias destas cando hai calor e todo o tema. Entón era iso. Eso é a sentina. Entón, cando un buque se di que pega un sentinazo, normalmente os buques moi grandes que teñen máquinas inmensas, como pode ser un petroleiro ou un graneleiro, ou buques mercantes de gran magnitude, ás veces non lles dá tempo, dende que saen de Panamá, por exemplo, que ali vacían, ata que chegan ao mellor a Rotterdam para volver a cargar de algo ou para descargar algo, non lles dá tempo moitas veces, ou teñen algo mal e por iso non lles dá tempo, a baleirar esa sentina. E a sentina, claro, non teñen ao mellor, non dispoñen dese tanque que teñen que levar libre e non levan libre porque levan outras cousas para baleirar nel a sentina e seguir tendo a sentina ben. Entón, moitas veces pegan un sentinazo. Pegaban antigamente, agora xa non se fai tanto. Porque agora xa é máis... A min gostei moito as furgos. De feito, nós viaxamos as 4 da familia en furgo. E levamos moitos anos dormindo na furgoneta e tal, non? E
isto dirás, a que ven isto, non? Dirá, ten unha cara Eva e Fran así e tal. Digo, No, porque eu ahora sei máis ou menos por onde vas irme. hai moita xente que ten a ben alugar autocaravana, está moi de moda, non? Todo isto, non? Supostamente, a xente que anda en autocaravanas ou que anda en furgonetas, pois, gustalle a ecoloxía, cuidar o medio ambiente, dormir en sitios, sabes, pois, respetando evidentemente todas as áreas, pero como di como di a miña compañeira Natalia, di sempre, oye, Manolo, atende, que porque veñan en furgoneta poden ser gilipollas igual, ten razón. Entón, que pasa neste tipo de vehículos? Que é o que di Fran? O que son as aguas residuais de lavar as mans ou, sabes, que chaman sucias ou de ducharte, habitualmente o que tens que facer é cando vas a un punto, ben sexa dun camping ou moitos concellos que sí que teñen xa para valeirar ese tipo de augas, pois vas ali e valeiras. Pero hai moita peña que as valeira é igual tache en calquera outra praia do planeta, abren o chirimbolo e tan frescos, non? Entón, sentinazos hai nos en todos lados. A xente porca e xente porca, xa está, hai que educar. Sí, a veces hai que educar a paus, pero... Aquí cando va aquí para Laxe, no Bran, dis, non hai tantos amantes da natureza. Non os hai, Manolo, non os hai. Estou de acordo. Hai moito postureo. Aí está. Temos que facer algo como Patiño en Twitch, pero sobre falso ecoloxismo. Criticar. Sí, claro. Temos que acordaste do programa este que había, Manolo, o Everyday xa che pillei, a cámara oculta esta que facía, penso que era Sergio Pazos, estaba aí, querían poñer matrículas ás vacas e cousas destas. Bacabá e Bacabén, como tu Bacabá e Bacabén, non? Sí, Bacabá e Bacabén e tal, e había, no, teñe que poñer estas placas á vaca e, bueno, pues había que facer algo así, pero cos posturetas sabes? Chegarlle cunha cámara oculta e gravalo cando está abrindo ali o rollo da sentina da furgoneta e ver como vai todo e gravar ben a matrícula, gravar ben o tipo, sabes? E que lle meteran... Sí, o que pasa que é o que di Eva, despois pagan xustos por pecadores. Hai xente, maravillosa no mundo camper, pero sabes que tal, pero despois tamén hai, pues esas excepcións, como en todo, non? Eu son dos que costame chamarlle a atención, pero ao final chamo a atención, Estou aprendendo a ser asertivo para dicir as cousas de forma directa, porque non pode ser que deixemos isto, que as nosas fillas perpetúen ese modelo. É dicir, habrá que dicirlle a xente, oi, a tua merda recolle a ti, non? Pois está ben, pero bon, é dicir, os sentinazos estes son máis terrenais, digámoslo así. Pero bueno, ao final acaba todo no mesmo sitio, é dicir, ao final o que acaba manchado é a auga. Sí. É dicir, porque ao final os acuíferos hainos en todos lados. Hai o mar, pero tamén hai mananciais por baixo da terra. Entón, mira o que ven de pasar, hai canto foi, hai uns meses que dixeron que xa non queda ningunha masa de auga sen contaminar na terra. Ningunha. E dicir, todas as masas están afectadas por químicos, todas. E seres humanos sin microplásticos no estómago, no bandullo, tamén debe haber poucos, Eu algún xa teño, pero xa teño algún porque con algunha etiqueta tamén caeu. Algunha etiqueta dunha mazá ou algo, seguro que foi por aí. Sí. Oe, é que non sei por onde tirar ahora mesmo, porque claro, como isto é un programa improvisado, claro, onde tiramos agora que non de rabia tirar? Eva leva un anaco criminal querendo regueifar. Non, que eu o de regueifar dei un pouco alá polo do... Encerrona aí. Pregúntalle a Lupe e xa verás como non. Eu hoxe teño o tema das palabras. Teño unha historia que ao mellor sabía moita xente, pero eu como non sei, eu conto como se fora novedosa. Porque a palabra conseguina nunha das clases que teño. E pareciume tan boa é que, volvo a dicir, está no dicionario da RAG. Sí, pero vamos a contarlle primeiro a Manolo porque o mellor non sabe de que lle estamos falando. Vamos a ver, aquí hai unha serie de cousas que fai Eva, neste caso, trae unha serie de palabras, 2 ou 3 palabras, que escoitan no seu entorno, vale? Na casa dos seus pais, na zona onde ela se criou ou no seu entorno, neste caso, nunha das clases que dá ela de Pilates, non, Eva? Ben,
Entón, escoita unha serie de palabras, ela documenta esas palabras, busca, moitas veces, pois no Estraviz ou en algún dicionario máis, onde poida sair e tal, e aquí facemos un concurso que lanzamos un contador de 60 segundos e a xente no chat vai poñendo que lle parece que é esa palabra. Ah, que bon. É que Vale? sabes que E ao pasa, cabo de... Xefi? Que me ven moi Dime. fiado. Hoxe venme moi Amigo. fiado, porque outro día falei das partes do pan, Hmm. hoxe falamos de Lupe, é que me ven moi fiado hoxe. Pois as podémoslo palabras. lanzar estando aquí Manolo e mira, quedan 5 Claro. minutiños para a hora que lle Por prometemos eso quería, para deixalo libre claro, xa. Distí, non sei por onde E tirar, así a min participa con gustábame nós. que este Manolo. Sí, Pois claro así que sí. participa con nós. Vou coller o contador, Daquela. veña. Teño o contador na má, Hai dúas palabras. Preparados no Eu chat, penso que Sede que rápidos tiñades que son saber. 60 segundos. Veña. Penso que tiñades que saber, pero eu vou na dicir, porque despois dixo a frase. A palabra é zagal. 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 Para nós que Vale. falamos con geada. No, témolo aí Zagal. arriba, Manolo, mira, aí arriba está. Iso das azafatas. Analóxico. É para contar palabras, que nos regueifamos. Entón, que diríades que é zagal? Eu digo, Zagal. por afinidade, a que eu estudiei varias veces en Cartagena, rapaz, rapaciño, neno, pícaro, que dirían na zona de Manolo. Entón, Manolo, ti que dis que é un zagal? Que pasa? Sí, a mí soname aí a mí soname a que leva un mendrugo de pan, ese zagal, non? Moi castellano. Dinos o de Teis, supoño que non é un rapaz como en castellano, non? Pois, eu digo que por afinidade a min soame a iso. Como non sei tampouco o que pode ser, quedanos 3 segundos, 2, 1, e dinos aquí Lupe, aquí sabémolo, di Lupe. Entón, Ai, claro, entón, porque Lupe si, Lupe fixo parte do estudio deste de despois. Espera un momento porque dinos Luz de Tea, a min soame a unha viga de madeira con función específica, pero non vai ser. Entón, Eva Patiño, Sempre acaba per vai ser. que é un lagal? Un zagal Que é un zagal? é unha saia. Un zagal é unha saia. É unha saia. Esa apunta. A avoa desta señora, a señora xa é maior, a súa avoa que nacera no 1880 e pico, dicíalle a ela, cando ela era moza, espera, que me falta outra palabra. A outra é a boa, joder. Ai, Dios mío, Vale. puxeme nerviosa. Vale. Vai a palabra, podo dicir xa? No, pero decíalle que lle decía, que dáchete aí a medias. Non, que daquela sabedes o que é. Vale, entón imos coa seguinte palabra. Revés, perdón. Vale, veña, pois imos coa seguinte palabra. A seguinte palabra seguinte é palabra. sufraxe. Sufraxe. É que é moi folsfrien de sufraxe. Sofraxe, é top, di Lupe Branco. Pero é sofraxe ou sufraxe? Eu dixen sufraxe porque é como a dixo a señora e ten moito que ver ca nosa foto aquí. Xa vos dixo que é sofraxe. Non vai ao dicionario da RAG, pero está. Vale, con O, sofraxe con O. Vale. Entón, que diredes vos que é sofraxe? Manolo, que dis ti que é sofraxe? Eu non sei por que relaciono algo climatolóxico, pero non sei. Sí, o frío, frío, verdad? Ou sofraxe ou teño sofraxe. Pero bueno, tamén se me vai a cabeza o sulfatar. Por friaxe, verdad? A min venme por friaxe iso, sí. Pois eu o de sofraxe aposto que ven de sub. Di aquí Álvaro de Teis e dinos Luz de Tea. A ver se vai ser a enagua. Entón, vamos quitar o contador e vamos preguntar, Eva, que é sofraxe? A sofraxe é a parte traseira do xoello. Isto que lle chamamos corva. Eu chamolle corva cando traballo. Corva en castelán, claro, corva en castelán. A sofraxe, aquela. A boa dicía. Sí, que penso que o dixo hai pouco Esther, no digo cho eu, penso. A sofraxe, eu, sí. Esta? Vale.
Pois mal que non te Entón, acordabas. xa, Aquela- pero Hueco A señora- Poclito. A boa, cando ela chegou a moza, dicíalle tes que poñer un zajal que che tape a sofraxe. E parece unha frase espectacular. Espectacular porque son dúas palabras de moi pouco Potentes. uso. Aquí, zajal, eu sí que lle teño oído a bisaboa. O zajal, sí. Pois que curioso. É moi boa. Daquela, Que eu curioso. póñome... Bueno, eu primeiro que fago é saio da clase, que fago? Mándolle un audio a Lupe. Bueno, Lupe, o que acaba de decir unha señora. E Lupe, ese mesmo día, vai tamén, isto é en Malpica. Eu estou en Seaia. Ela vai a Cerqueda, que tamén é Malpica. E ela ten señoras aínda máis maiores. E preguntoulle, e efectivamente, menos unha, todas dicían sofraxe. Que Eu bo. nunca sentín. Vos credes? Sofraxe. E daquela eu puxime a buscar cousas. E atopei un poema. E o poema levoume E aí vai. a Dona María Francisca de Isla Ilosada, que foi alcumada a perla galega na xuventude e a musa compostelá de máis adulta. Era dunha familia acomodada, criouse collín estas notas, no Pazo de Altamira, a número 6 de 9 irmáns, 3 homes e 6 mulleres, casou co administrador xeral de aduanas, e a maior parte da súa obra destruíu ela mesma, xa de vella, xa de maior, estando enferma. Destruíuna. A súa obra eran poemas e epístolas, cartas. E destruíuna, ela. E daquela quedan, pois, dela cartas de quen as recibiu e as gardou, se conservaron, foi o que quedou, e tamén poemas, pois, que ao mellor ela regalou. E tamén foi editora, editoulle algo a seu irmá. E daquela vou vos ler o poema, que tamén lle lín ás señoras de Pilates, porque eu son a instructora de Pilates friki, que me din isto, eu despois levolles algo a cambio. Ela dame a palabra e eu doulle un poema á señora. Maravilla. Entón, Sí, vámola a poñer en isto grande, vou- vámola a poñer en grande po poema. Veña, Isto se arráncate. traballo nun centro fijo destes, xa me botan. Collo ás señoras, leulle un poema e di, mira, ti vai dai, que aquí ves ao Pilates, pero nas aldeas todo funciona mellor. Daquela. Tírale. Aí vai, a María Francisca Isla Ilosada. É moi bonito como está escrito. Deixame estar a meu cabo, lallándome do meu mal, que a bo fellas farto teño. Gracias a Deus que mo dá. Dóncheme tanto as sofraxes, o peito e aínda máis, que de día nin de noite eu nunca podo acougar. E é moi destacable que esta muller dunha familia adiñeirada, unha muller que daquelas poido estudar e formarse, escribía en galego. Houve un tempo que a xente esta pois escribía en galego. Bueno, gustoume, dixo eu isto, xa mo gardou para o patiño en Twitch. Pois que ben. Pois que ben, aquí o tedes. E mirade o que nos pon aquí o de Teis, que é curioso. Attested since the 18th century, from late Latin suffragio, Hogham, from sub-frago, from proto-indo-european vrac, supoño que será, ramp, hock, hindquarters, from proto-indo-european vreg, to break, crack, split, e do catalán sofralla. Sofralla, supoño que sería eso, ¿no? Sofralla. Entón, aí estaba o sofraxo de o de Teis, aí que dicía que... Sí, sí. Sofraxe. Usade un zajal, anque se vos vexa a sofraxe, que son outros tempos, acorda, señora. Vos enseñada a sofraxe, máis dai para arriba, se queredes. Bueno, entón agora, a partir de agora, vamos liberar a este home que nos dixo aquí que tiña moitísimo traballo pendente
Entón, Manolo Maseda, moitísimas grazas por acudir á chamada do Patiño en Twitch. Isto Nada. foi casi encerrona, o que che No, fixemos. para nada, foi un placer inmenso. De certo, eu con Eva creo que nunca faláramos e é un placer escoitarte, mas tes un sotaque espectacular. O que pasa é que vou marchar, pero vou meter tamén un compromiso a vos. Vale? Pois claro, 2 minutos, en vos roubo máis. Sei que o tempo aquí é ouro, pero bueno, xa que estás monetizando a base de ben, ganando cartos, pois que menos que encher. Bueno, por Que favor. menos que encher. E vemos ahora este araco de emoción que nos levou a Eva aí a estas palabras, a lembrarme de 2 palabras, vale? 2. E insisto, veña ese regueifa. Vale. Con regueifa, pero antes da regueifa, xa me quentei, joder, con esta cousa, a min Eva aí soltou unhas cousas moi chulas, joder. Entón, eu cando traballei en Baio, que tive aí a grande sorte de traballar en Baio, pois estábamos buscando o nome para un disco que fixemos co alumnado, que fixo o alumnado e eu acompañei, non? Bueno, como lle chamar o disco, tal. E apareceu unha palabra que nos dixo un señor xustamente que lle fomos gravar unha regueifa. Un señor que estábamos buscando un regueifeiro, aí con un rollo de gravar, e dixo a palabra xera. Xera. Pois imos lanzar o contador, veña. Que pensades no chat que pode significar xera? Con xe, entendo. X-E-R-A. Non escribeu, el podía ser un S moi profundo, ao ouvido era xera. Xera. Vale, pois Sí, que é que pensades? a veces a fonética é como cando aquí dicimos sofraxe, dicimos máis ben sufraxe. Sí. E de feito teño por aquí unha anotación sobre iso, como miña aboa diche a semana que ven. Vos ide contestando de xera que eu non teño ni idea. Mirade unha pista que nos dá Lupe que di, mola ese disco, vai no meu coche. Ainda queda xera. Ainda queda xera. Bueno, non temos unha pista, ainda queda xera. O sea, que algo que se pode identificar. Entón, 15 segundos para as vosas respostas. Daquela xera a ter algo que ver ca furiada. Estades moi mal afeitos, pero a calquera momento, un destes xogos das palabras sortease unha cunca, que as teño aquí, teño 3 cuncas aquí da Canle, sortease unha cunca entre as respostas. Xa non entre as acertadas, entre as respostas. Entón, cuidado cos que non vou contestar total, que coa mesma, o día que menos contestedes, digo, pois pa ti, por contestar, toma, cunca. Aí vai. E así son as cousas aquí. Entón, que significa xera, neste caso? Manolo, porque ninguén acertou. A ver, decidime vos, a ver, inventade unha, tens que inventar unha. Eu xera vou dicir que é como esa... Ainda queda troula. Festa, non? Vou dicir ainda queda troula, ainda queda xeira. Corpo pa, máis ben o corpo pa festa, algo así. Pois mirade, o que nos contou o señor é un tema de enerxía, non? De forza, é dicir, non relacionado directamente coa festa, non? Pero é como, eu penso que é un pouco de xenio, non? Desta cousa que sacas a forza ainda que non a teñas e dis, como que non? Pero ainda que, bueno, pode ser folgos, como di aí o de Teis. Pero, bueno, eu levei máis ao ámbito místico, non? É como, dios, ainda me queda xera, non? É algo moi chulo. E hai outra, eran 2 palabras, xa non te falta que poñes o contador porque é para vos os dous. É para vos os dous. Para non os dous, vale. Sí. E é unha palabra tamén coa que tamén me parece moi acaída para definirvos a vos os dous como tratades a xente, non? Que é unha abada. Unha? Abada. Abada. A-B-A-D-A. Abada. Sí. Abada. Pode ser aloubada, aloumiñada, unha caricia, non? Sempre, a taza non a levas. Abada. Me cajo no demo. Abada quedabra. No, tampouco. Abada que labra, bocado que perde. Abada, Eva, veña, resolve aí.
Non sei, non Dios. as sentín Mira nunca. para Lupe, quedou calada. Ahora para Lupe, teño un disco que di ainda queda abada. Toma. Ostras, Abada. Abada, que será Abada? Entón agora que? Abada, a ver, dinos aquí dos do Rei. Abada de y mí, Abada de... Abada Abada de mí, quero decirte que vamos. Sí, sí, tamén, claro, pode ser eso. Pois, como tedes pouco tempo, quedabra ben. Vos non tedes na imaxe, se ahora vos poñe, por exemplo, a vosa aboa ou bueno, ou unha tía ou vosso avó, saindo, eu digo muller por unha razón. Non ten que ver cos abades. Nunca tedes a imaxe esa de que alguén levar unha dúcia de ovos nun mandil ou nun avantal e xiralo hacia arriba. Sí. Vale, iso é unha abada. Unha abada de ovos, unha abada de fabas, unha abada do que sexa. É dicir, é o feito de darlle a volta ao avantal e guardar nese espazo con moito cuidado e con moito cariño, que é o que facedes vos, comigo. Eu esta noite estiven con vos nunha abada, é dicir, nun espazo confortable, cálido, e por que non dicilo, apegado a vos. Entón, eu sentime hoxe como como unha dúcia de ovos antes de ser tortilla. Jolín, pues mira, que ben. Que E bonito. corrido que está tortilla despois todo. E xa remato, mira, ahora que enteime, tío, en fin. Estás liando ti só, Isto xa non é culpa nosa. Mira como é o conto do léxico e o conto do imperialismo. Vale, porque se non digo isto tamén rebente, porque a nosa lingua está sendo atacada por moitos flancos. Entón hai que ser sinceros tamén e dicir a verdade, non? Mira, o deteis que fía todo. Levas a abada con cuidado sen mostrar as sofraxes. E cuberto tamén pola... eu e unhas amigas e un colega tiñamos unha empresa de produción, non? E chamámoslle Abada, precisamente por pensar nisto, non? De cuidar produtos culturais, era de produtos culturais, non? E digo produtos con todo o peso do que é un produto, é dicir, con algo cuidado e feito con cariño, non? Entón, tiñamos aí ese proxecto empresarial e todo iba ben, máis ou menos ben, estábamos felices, traballábamos o que podíamos pero un día chegounos un burofax dunha empresa madrileña dicíndonos que tiñamos que cambiar de nome porque eles tiñan ese nome, non? Entón, claro, que nos iban a meter nun xuicio e toma de rumba e tal. Bueno, pois nós, evidentemente, éramos novos, consultámoslo e, claro, pois dicían, en principio, que tiñan razón, porque eles tiñan un, digamos, registrado Abada, neste caso, editores, non? De editorial, de libros. E a mí debe por mirar, e resulta que o seu logotipo era un rinoceronte. Un rinoceronte, e digo, que ten que ver un rinoceronte con unha abada? E empecé a mirar, resulta que en español a femia do rinoceronte tamén lle chaman abada. Entón digo, esta é a miña, mandei unha regueifa, contesteilles, non? Eu tamén co sarcasmo galego a tope, non? Aí modo on, e explicándolle todo que, a ver, que por favor, que nós encantados de compartir nome, pero que somos dúas linguas totalmente distintas, é dicir, non me compare se en Suajili existe abada, e en español existe abada, e en galego existe abada, pero non significa o mesmo, non temos por que entrar en ningún litixo. A fin de contas, deixarme por repugnante, deixaronos por repugnantes e cada un chamouse como quixo, pero o conto é, unha abada na Galiza é unha cousa, e eles pensaban que a súa abada chegaba a calquer lugar do planeta, cando non era así, non? Vivan as linguas, vivan as persoas libres, os povos ceibes, e sobre todo viva Fran de Lobeira, Eva Patiño, a Lobeira Today, e eu cando queira unha taza desas terei que ir a Madrid buscala ou como é o sistema. Ai, non sei, tens que estar pendente da rede. Se vas ao Culturgal, que quería dicir antes de que te foras, quería dicir que vende nacer hai medio mes, un mes, a Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, da que son Provisional President. Pero non te podes poñer CEO, que agora queda moi ben o de CEO. Son o CEO. Son o CEO. E non é mesmo que o CEO aberto. Non, eu son o CEO. No, pois son o presidente provisional, porque temos a Asamblea Xeral en xaneiro,
pero antes diso imos ter un pequeno stand moi pequeniño preto da cafetería no Culturgal, no que imos estar repartindo uns dípticos moi chuliños para que toda a xente saiba o que estamos a facer, porque nesa asociación cultural Obradoiro Digital Galego xuntámonos as 3 grandes mancomunidades de Twitch en galego, YouTube en galego e Pod galego. Xuntámonos aí para facer piña e reclamar esa cultura de base que moitas veces é xente por pura militancia e pura constancia e puros collóns, porque non dicilo agora que estamos xa facendo cousas, collóns e ovarios, aí está, facendo cousas que teñen que estar aí, que se teñen que facer. Entón, pois, tiña que dicilo antes de que te foras, porque o saibes, se vas ao Culturgal, ao mellor podes levar unha cunca, quen sabe? Ou unha caneca. A min gustame máis a palabra caneca, que cunca. Pues vamos a acabar cantando. Es zumba yo caneco, o caneco zumba. Es zumba yo caneco, zumba, zumba. E tu marchou ou mandamos unha regueifa? Ai, non sei. A Non Lupe, sei se anda por aí. andar por aí. A Lupe, coa mesma xa está. Gustoume a min que pon aí dos do Rei, o sea, Asociación Cultural Ódega. Esa palabra Sí. dixen eu no Patiño en Twitch. Ódega. Sí. Ódega. Ódega. Di, eu estou esperando. E Lupe, pois veña, va para despedirnos, mándanos aí se queres unha palabra, e sobre esa palabra vaiche cantar aquí esta xente unha regueifa. Eu puntúo, vale? Non, tens que regeifar ti calo regeifeiro. Eu son filóloga de Entre as Silveiras, filósofa. Antrospinos. Antrospinos, antromillo, a filóloga cando é floral. ahora. FF, filóloga floral. Como eran as palabras que eran as palabras que dixeches antes, Eva? A ver, como eran? As da... É sufraxe, sofralle. Sajal e sofraxe. Sofraxe, vale. Isto val para meterse cunha muller, sí. Mira ti que boa camisa, que lle falta aquí un traxe. Ai, digo che, amiga Eva, que vivas ti a sofraxe, que viva a túa sofraxe, e vivo Fran da Lobeira. Eu falaba aquí con vos unha semaninha inteira, e zumba yo caneco, e o caneco zumba, e zumba yo caneco, zumba, zumba. Menos mal que estou cantando, que aínda eu non me deitei. Vivan as vosas persoas e a Lobeira today, e a Lobeira today, e a Lobeira today. Menos mal que estou cantando, que aínda non me eu deitei. E zumba yo caneco. Mira que boa rima entre deitei e a Lobeira today. Esa témola que coller. Bueno, compañeiro, de verdade, foi un inmenso placer estar aí convosco, porque para min é un mundo novo. Creo que o que estades a facer é realmente semente de vencer, como di a miña amiga Sés. Así que viva o vosso traballo, por 1000 primaveras máis na rede, na Arañeira, ou como querades chamarlle, na Arañeira, e que viva a Lobeira. E xa está, era un canto máis. Moitas grazas, Manolo, un placer terte por aquí xa. Viva o noso país. Dende que desaparezas da imaxe, podes marchar libre e irte se queres. Deixanos de fondo, deixanos de fondo e así enteraste do que ven, porque aínda ven unha partiña pequena que foi a que gravamos esta tarde, a ver que che parece. Perfecto, obrigado, un placer. Queres vos. Chao. Chao. Bueno, Eva, pois agora temos en riguroso diferido imos poñer imos ver. Hai unha parte no Patiño en Twitch que sempre é o principio, o que pasa que hoxe dábanos pena, porque sí que estábamos máis frescos contra o principio que contra agora. Levamos 1h20 aquí. Entón, sempre hai unha parte no Patiño en Twitch que se chama Non temos novidades, que é unha proposta de Aprofa, precisamente, que falamos dela antes con Manolo, que era falar de libros que teñen 1 ou 2 anos de antigüidade e que cando saíron, pois pasaron como desapercibidos ou non tiveron o bombo que deberan ter naquel momento
e que eu lle propuxen a nosa libreira de cabeceira, que é Ana Belén Gundín, da librería Brétema de San Sadurniño. Entón, propuxenlle, pois, cada mes, ler un libro e que nos viñera a falar del. Entón, mentras vou dicindo algo que non se me está ocurrindo, vou ir buscando o vídeo, porque como Nada, sempre, busca o vídeo que vou falo. explicar eu. Que Vale. o tema este da María Francisca de Isla e Losada, hai por aí documentos en PDF para ler algunha das cartas e tal, que me pareciu super curioso, que ao mellor coñecédela, pero é moi probable que non, porque creo que non está nos currículos do Insistis e tal, e que me pareciu moi chulo que fose unha muller dunha familia rica, claro, nos 1700 e pico, falaban e escribían en galego, que Que foi cousas, verdad? Que Sí, cousas que no claro, 1700 e pico fora moda falar en galego. os ricos falaban en galego, oiches, que cousas, Que xente cousas. estudiada, xente de ben, así. E nada, que tampouco me dou tempo a ler todo, porque ao final, fundando, había máis información que pensaba, pero bueno, sí, casouse con ese home, non tivo fillos, era un home bastante maior, bueno, tiñan aí ese que estaba moi namorada, que tiñan, bueno, pois xa me imagino que a inspiraría moitísimo. Queimou todo, oiches. Queimou todo o que ela tiña. Só quedou Tamén que andaba Nerón, por aí. tamén Nerón queimara Roma. Eu non digo nada. Hai pedradas así. Lanzamos entón, imos xa co programa, non temos novidades, podedes comentar por riba del, porque podedes comentar, eu lanzo os comentarios que vaiades comentando vos, se lestedes o libro, se o vistedes, se non, e contra o final, cando acabe, lanzamos o sabes ou non, o noso sabes ou non, que hoxe vai de partes do corpo, e despois botamos unha parrazada final aquí a Eviña Maseu e xa despedimos ata dentro de 15 días. Entón, imos Botticelli, que nos di aquí Ludetea, di Botticelli tamén queimou todo, as routadas de artistas. Sí, é que estes artistas, verdad? Que cousas teñen. Calquera día prendo lle lume eu aquí en directo, a árbore. a árbore de todo ano que levo aí. Está aí, leva todo ano aí, dende Nadal pasado leva aí. Terei que poñer luces ahora dentro de nada. Entón, imos xa con Non temos novidades con Ana Belén Gundín da librería Brétema de San Sadurniño. A nosa libreira de cabeceira, benvida a túa sección Non temos novidades. Que nos traes hoxe? Con que nos sorprendes? Hola a todos e todas. Hoxe vos traigo Invisibles, de Montse Fajardo. Para min é un imprescindible, sobre todo nestas datas de cara ao 25 de novembro. Creo que era o libro acaído para falar hoxe del. É un libro que se escribeu no 2017, escribeu en colaboración co Concello de Pontevedra, por un encargo que se lle fixeron para esa data, e conta a historia de 7 mulleres que sufriron violencia física, psicolóxica, algunhas están contadas en primeira persoa e outras están contadas por xente cercana a elas, porque elas xa non están aquí. Creo que é recomendable ler así libros deste tipo para ser un pouco conscientes de que si existe a violencia, que non hai un perfil de muller víctima, que calquer muller podemos ser víctima de violencia machista, independentemente da túa clase social, se tes estudios, se non tes estudios, porque en este libro sí se reflexan diferentes tipos de mulleres, diferentes perfis, e que todas a sufrir. Como decía unha delas, unha destas protagonistas, destas invisibles, Marga, que é como cando metes unha rá de golpe nunha pota onde está a auga fervendo, a rá escapa, pero que a violencia non ven así de golpe. No, métela na auga fría A e despois violencia é como se metes a lume, rá en auga fría, lle pos lume á cociña, claro, prendes lume á cociña, entón vai pouco a pouco quencendo a auga, e a rá non se dá conta de que a auga está quente hasta que a rá xa non está consciente, como a quen di.
Como Eh, son... Oi, mira, bueno, xa digo, a mí me parece un mira unha cousa, libro porque imprescindible. hai un tema aquí que está pasando. Como son os kilobytes que nos están fastidiando agora? Porque estamos aquí, isto é un falso directo, porque estamos agora mesmo en diferido. Estamos, isto está sendo antes da hora que se vai emitir, por se non vos derades conta. Pero o tema é que nos está xogando unha mala pasada o sistema porque estános desfasando o audio a nós. Entón, eu vou contar 3, 2, 1 e vou a dar unha palmada e ti vasme dicir xa cando vayas a escoitar a palmada, vale? Entón, para que vexades todos vos o desfase que hai. Entón, 3, 2, 1... Xa. Mi madre querida, eu contei como a 4 segundos de desfase, pero aí está o tema. Entón, este libro, fagoche unha pregunta, este libro é apto para todas as idades ou tería que ser lido a partir dunha idade? Eu penso que a partir de 14, 15 anos o poden ler, porque contan situacións que lle poden pasar a nosa veciña, a nosa nai, a nosa tía, a nosa irmá, a nos mesmas. O sea, eu creo que nas series de televisión ven cousas moito peores que esta, con moito máis morbo. E aquí non hai unha linguaxe agresiva, o que contan son historias reais, sí que son historias duras. Eu, por exemplo, a mí a que máis me impactou, que da que me acordo moitísimas veces dela, de feito falei con ela en varias ocasións, é a de Marga. Marga era unha rapaza daqui da comarca de Betanzos, tiña unha parella, tiveron un neno, e ao pouco de ter o neno se separaron. E sempre con amenazas, con mentíalle no sentido de como querer darlle pena a ela. Sí. Historias non certas. Un día lle levou o neno porque chamouna, ela en ese momento non contestou porque iso era outra das despois a volveu a chamar, dixo que o neno que era dunha psicose, que xa se empezou a preocupar, e a hora na que tiñan que entregarlle o neno, el lle dixo que se iba a retrasar ou algo así era. Colleu, empezou a desconfiar polo tipo de conversa que tivo con ela por teléfono. Sí. Porque era iso, como me vou a retrasar pero non vas ver o neno, unha cousa rara. Colleu ela e foi a agarrar. Dixolle que, bueno, ainda non era hora de o neno, e se retrasaba un pouco, podía ser o tempo que llevaba os planes, non pasaba nada. Pasou unha hora e seguía sin o neno. Volveu á Garda Civil, entón, sí, acabou por buscar o rapaz, e atoparon un neno morto dentro do coche dele, que o lume cunha bombona tan. E creo que foi a que máis me impactou de todo. No libro, con ela me contaba, ela a día de hoxe é incapaz de tomar un trozo de chocolate e disfrutar do sabor do chocolate, porque para ela é unha injusticia poder disfrutar de algo do que o seu fillo non vai poder disfrutar nunca. Es que creo que foi a que máis me impactou de todas. Bueno, é dicir, son sete historias bastante duras, ¿no? Da realidade do que é ser muller maltratada, non? Unha cousa máis. Onde podemos atopar ese libro? A parte da túa librería, que supoño que terás, onde máis podémolo... En calquer librería. De feito, nos sacaron tamén en castelán. Hasta ahora só había en galego. Eu tengo aí en castelán. Pois hai unha persoa non entende galego, gusta ler en galego, tamén o ten en castelán. Bueno, pois xa sabedes como é a historia. É dicir, aquí Ana ven, recoméndanos un libro, neste caso, un libro de realidade da dura, da que tamén se trata en algunha ocasión aquí na Lobeira Today, e vos podes pasar pois por Brétema Librería en San Sadurniño, pedirllo a Ana Belén,
ou mercalo na vosa librería de confianza e botarlle unha lida, porque a min pareceme un tema interesante para ler. Sí, a verdade que eu Algo digo, máis? pois non sei se queres saber algo máis ou a mí así a bote pronto é o que se me ocorre así sobre o libro sin destripalo todo, claro. No, home, tampouco é bon destripalo. Imoslle deixar algo á xente co que ir a ler. Entón, sobre canto sae? Más ou menos, cal é o prezo deste libriño? Ai, pois non sei dicir así de memoria, e antes, como este libro xa era casa moito tempo, non sei ahora mismo de memoria, pero que debe estar sobre os 18 euros ou así. Bueno, pois aproximadamente entre 15 e 20 pavos. Sí. Pois eu penso que ata aquí poderíamoslo deixar xa, non? Como o ves? Vexo ben. E tamén vos digo, se queredes que vos recomende algún libro, vos fale de algún libro que podría saber del, mo decides, e mo leo, vos falo del. Perfecto, Tamén me perfecto. presto. Que nos manden recomendacións a partir de xa, a xente que está por aquí. Oe, pois a min interésame que se fale pois deste libro, que hai libros, home, non de Antonte. É dicir, aquí tratamos libros con que teñan mínimo un ano de antigüidade, pero a poder ser que señan un pouquiño máis antigos incluso. Que señan de hai 2 anos ou así. E en galego, obviamente. Non me traíades aquí Los calcetines del rei. No, si é que existe ese libro, non sei se existe. Pero, é dicir, libros en galego con máis de 2 anos de antigüidade. E propoñedeslos a Ana, e Ana vainos lendo e vai mirando a ver como fai. A través das nosas redes, a través das redes de Bretema. Eso donde que irades. Porque cheguen á rede que cheguen, hai o que realimentar o outro, para dicirlle, oye, que me propuxeron este libro e tal. Vale. Entón, dito isto, moitísimas grazas, Ana Belén, por ter pasado outro día máis por aquí. Vémonos nun mes. Para dentro dun mes xa nos avanzará a saber con que libro nos sorprendes. Intentarei buscar algo tamén a caído un pouco para patas ou para algo... Sí, ao mellor así contra o Nadal, non? Haberá que mirar algo. Sí, algo... Bueno, creo que tamén está o Día dos Dereitos Humanos ou algo así. O Día? Dos Dereitos Humanos. Dos Dereitos Humanos, dicías. Algo así hai algo. Entón, para así algo... Tampouco esperedes moito tempo, Sí, muller, sí. Moitas grazas por pasarte e agora dicía eu no vídeo, imos con Manolo Maseda, pero non, con Manolo Maseda xa viñemos de Manolo Maseda. Entón agora imos co fabuloso xogo pandémico da Lobeira Today. Mira, faltoume aí, Eva, o de a Soaxe. Cal é a correcta en galego? Codo, cóbado ou pulso? Bueno, está faciliña, Igual teñen fallos, Igual estes vídeos algún saleu con fallos, Entón, aquí, cal é a correcta en galego? Pulso, bueno, en galego son todas. Pulso, boneca ou moneca? Que música máis apajada, de verdad. É pulso. E agora como se di? Ma, man ou mao? Man. Ainda que se di moito mao e mao e todo isto. E isto como se lle di? Dedas, dedos ou as dúas? Dedos. E cal é ese dedo? O pulgar ou o polegar? Eva, podes falar, estás dentro,
Ai non, pois eu sei, pero non quero fallar, quedo mal. Pois eu que fixen o xogo e a metade fallos moitas veces. A parte de índice pode ser furabolos, mostreiro ou as dúas. As dúas. E cal é a correcta? Maior, pai de todos ou as dúas? As dúas. A oitava quedan 3. A parte de anular pode ser mediano, medianiño ou as dúas. As dúas tamén. E ese cal é? O meiniño, o meñique ou o pequeno? Meiniño. E a 10, que adoita ser bastante faciliña, que era como se di correctamente? Uñas, unllas ou as dúas? As dúas. E ata aquí o xogo de hoxe que tocaban partes do corpo e tal. Vou quitar isto xa. Voulle quitar o audio, deixámolo aí, que isto ao final, pois mira, está aí. Eva, Mira, pois, a mí nada máis. esqueciume ca emoción que dixen o do pan no anterior programa. Sí. É que nuestra vid, sofraxe, aparece tamén como a codia do pan. Sabedes que dixen, o de riba é o carocho, ou carocha, Sí. o do medio é o miolo, Sí. e o de baixo é a codia. Sí. Nuestra vid, sofraxe, aparece tamén como a parte de baixo do pan. Dicir, o que A sofraxe eu do lle pan, chamo claro. É que realmente no nocello, ao final, a sofraxe é a parte de abaixo do nocello, cando ti estás cara arriba, claro. Isto é do xoello. Do xoello, Claro, eso. sí. Do xoello, non do nocello. Dixen nocello, do xoello, ou xeonllo. Vale. Digo, porque hai que saber estas cousas tamén. Aunque eu chamolle codia, é xa boa. Sí, bueno, eu meto bastantes patadas aquí ao tema, Eso dos Pero bueno, dedos, había facemos unha o que canción podemos, dos sí. nenos, pero eu non me acordo. Que se lle Eu en fai aos galego non a nenos, sei. Vaslle tocando os dedos e dixlle, este foi á feira, este mercou un ovo, este partiuno, este fritiuno e este lambón comeuno. Creo que era así. Se non era así, que alguén esa o poña por aí. escoiteina na miña nenez, escoiteina en castelán. É unha mágoa, pero é o que hai. Entón, ata aquí, podemos dicir que ata aquí o patiño en Twitch de hoxe. Que non estivo nada mal, Tuvo moi Acabou ben. así un pouco en baixo ánimo por mor da historia, porque sí que a historia é dura, a historia do libro, vale? Pero entendede que esa historia estaba pensada inicialmente para estar ao principio do programa e vir remontando ese baixón durante todo o programa. Entón, quedou así desa maneira, pero foi tamén por poder ter ese tempo con Manolo e non estar aí a morrer de sono todos. Algo para dicirlle á xente? Teño un caramelo. Por Pois iso estou nada, aquí. dilo de Tea, que alonde ela na Mariña, o dedo foi ao monte, non foi á feira. Eu, no meu foi á feira a Peisaco. A Peisaco. A Peisaco. Vai o saco, pero para nós sempre foi Peisaco. Vai o saco, sí, Peisaco. Bueno, pois, xentiña, ata aquí o patiño en Twitch. Xa sabemos, vou refrescar aquí o tema porque pois sempre má xoga igual, sempre penso que hai xente conectada e non hai. Entón, vou refrescar para ver se temos a quen lle facer unha raid, que non temos. Si temos, pero non temos. Entón, teríamos, pero non temos para facerlle unha raid. Entón,
sabemos o que vale o voso tempo, sabemos que chegastes ata aquí os fiéis, a xente fiel, a xente que sempre chegades ata aquí, que sodes máquinas da lobeira, sodes lobeiristas pro. Moitísimas grazas a dos do Rei, que había moito tempo que non o víamos por aquí, seguro que por mor do traballo, que está a tope o tipo de traballo seguro. Moitísimas grazas a él. Sei, para quen estea vendo isto, non lembro agora o nome, pero sei que debo unha volta en moto. Debo, vamos a ver, adebedo unha volta en moto a alguén que a pagou hai tempo. Adebedo, que a pagou con lobeuros, coa moneda da Canle. Sabedes que aquí na Canle temos os lobeuros, pois alguén chegou aos 30.000 lobeuros e pagou unha volta en moto, que non se vai facer efectiva ata que veña o bo tempo. Entón, ata aí, ata maio, xuño, non imos dar esa volta en moto. Pero sei que esa persoa está aí e sei quen é, o que pasa que non o tiño apuntado. Sei onde o teño que mirar. Despois, sei que tamén lle tiño que pasar a alguén a un par de tendas das do maratón. Acordaste cando fixéramos aquel maratón de 24 horas, Eva? Onde vai? Acordo. Pois aínda non chegaron todos os regalos, todos os agasallos a bon fin. Entón, sei que hai unha persoa tamén que levou o piercing, creo que foi. Sí, o piercing. E tamén tocoulle o desconto de cousa linda, un vale por 20 euros de cousa linda. Témolo aí tamén, sabemos que ten que chegar aí, e sabemos tamén que Flores de Tuxo ten o seu chisme de helado que teño que avisar á granxa aínda que non avisei, porque non me dá a vida pa máis. Sei todas esas cousas. Entón, non desesperemos. Todo chegará. Esas cousas non caducan, están aí. Están aí e van seguir aí ata que se fagan efectivas. Irán apilándose outras cousas en riba, pero eu son dos que colle sempre o máis vello primeiro. Entón, vou matando as cousas que quedan máis vellas primeiro. Entón, dinos aquí dos do Rei, entre traballo e viaxes, mima, a que tempos aquel maratón? Claro, é que aquel maratón foi hai anos, xa casi, non? Como a quen di. Entón, dinos aquí lo de Tea que si vai sendo tempo de facer outro. Recórdovos, imos estar no Culturgal. Aquela xente que vaiades ao Culturgal e creedes contido en rede, ou sexades membros de algunha canle, ou participedes nalgunha canle de podcast, de YouTube ou de Twitch, pasade polo stand da Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Ali tedes a vosa casa. É para todas e todos e todes. Non é unha cousa deste vello e 4 máis. É un proxecto moi ilusionante co que imos traer moita luz sobre esta cousa tan escura que é crear contido en redes en galego. Entón, dito isto, fai fotos do Culturgal, pois que estamos na diáspora. Faremos máis que fotos, porque imos ter directos no Culturgal. A través da canle de Twitch en galego, a través da canle seguramente de YouTube en galego, pode que máis cousas, incluso. Entón, imos facer moitísimas cousas, as que nos den tempo, non? Tamén, pero imos facer vídeos por ali, gravar vídeos, facer entrevistas, entrevistar a xente, que está moi ben. Entón, vai estar moi guai, Está dependentes esa fin de semana, porque do 25 ao 27 imos estar on fire aí coa creación de contido e publicitándonos a tope no Culturgal, porque creemos que temos moito que dicir e que temos moito que facer e moito que aportar ás 3 comunidades. Entón, as 3 comunidades á sociedade. Dito isto, Eva, algo máis? Nada máis. Pois, ata aquí, o Patiño en Twitch con Manolo Maseda. Agardo o disfrutarades. E, como digo sempre, para a semana máis, vémonos noutra e apertas. Chao, Eva. Chao. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia
os godechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco atrás. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar,